Espazo Veciñal Ourense invita aos habitantes da cidade a sumarse a unha mobilización convocada a nivel estatal para loitar polo dereito á vivenda. E que nunha cidade na que hai preto de 15.000 pisos de alquiler e oferta suficiente para a poboación e que nos últimos anos está a ver como subiu máis dun 30% nos últimos 5 anos e que paga máis do 30% do seu salario, sendo a media do aluguer dos pisos nesta cidade de en torno a 530 euros, que evidentemente é unha cantidade de cartos inasumible para unha familia que está a recibir un salario mínimo. Entre as demandas que defende esta movilización están a declaración de Ourense como zona tensionada, a regulación e limitación das vivendas turísticas, a ampliación do parque de vivenda pública, a prohibición da compra especulativa e do acaparamento de vivendas e a baixada por lei dos prezos do alugueiro. Acabar cos beneficios fiscais para os rentistas, a suspensión dos desafiuzamentos e garantía de suministros básicos, a ilegalización dos grupos de desocupación, como a empresa Desocupa, por exemplo, acabar cos abusos de inmobiliarias e as cláusulas abusivas e garantir a dignidade de dereitos das persoas sen fogar, que serían cuestións que coa legislación actual se pode facer, que probablemente non sexan unha solución a longo prazo para o problema da vivenda, pero que polo menos, pois, axudarían a facer máis soportable esta situación mentres conseguimos novas melloras.